son Alma. Eu son Loreto. Somos a compañía Musicreques. Formámonos compañía no 2012 co obxectivo de achegar a beleza da música clásica aos rapaciños ca axuda dos nosos monicreques. Temos varios espectáculos, como por exemplo As aventuras de Iván e o lobo gris. E tamén outros como As aventuras de Quebranoces.